As festas de San Roque enchen Vilagarcía de xente e xoldra, pero tamén de refugallos. Durante esta edición dos festexos acumuláronse ata 39 toneladas de lixo. Podemos decir que incrementamos unha tonelada e pouquiño respecto ao ano pasado, ca diferencia de que se generou máis, digamos, residuo da actividade da noite do 15 ao 16, o que é hostelería e demais, e tuvemos menos residuo en canto á suciedade que había na zona da praia, zona TIR, zona da portuaria. Aí sí é verdad que se recolleu un pelín menos. Así e todo, dende o Concello salientan a rápida actuación do operativo de limpeza no que participaron 75 persoas. Este ano, ademais, coa novidade de que se fixe unha recollida selectiva do lixo. A recollida de plásticos, por exemplo, incrementouse en 1.700 kilos. Este ano o operativo de limpeza fomos un grupo recollendo vidrio solo, outro grupo recollendo solo plástico grande, que son botellas grandes de envases de refrescos e así, que ocultaban moito e polo general sempre estaban mediadas. E despois a basura, digamos, máis polo miúdo, non? Máis misturada. Dende Rabella salientan que en comparativa con outras edicións a xente estivo máis concienciada co respecto a contorna, depositando lixo nos colectores e respetando, segundo din, o que é de todos. Creen que a festa da auga recuperou o seu espírito máis familiar. Véronse máis familias con nenos pequenos que nos últimos anos se queixaban de baixar porque vían certos riscos de que sempre había pandillas xa, pois, ao mellor non nas súas mellores condicións, que generaban pequenos problemas que ti, sendo pai con nenos pequenos, tiñas medo. E creo que ese espírito recuperamos. O Goberno local tamén se felicita polo dispositivo argallado na Praza de Galicia para evitar que os novos xardíns se visen danados pola multitude de festeiros.